árboles arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A forasteira. Pero que bonita é a primavera. Benvidos ao novo ano escolar. Vexo moitas caras coñecidas. E algunhas novas tamén. Espero que todos pasasedes unhas boas vacacións. Son da Colmea Malva Real. Este trimestre con ganas. Eu veño da miña cómoda cela, onde me gustaría dormir un anaquiño máis. Imos comezar a clase cun tema moi importante. Contádeme, que sabedes da própole? Oh, a nosa nova alumna. Sí, Ola, chámome Hana. A própole está feita de resina. Usámola para... Señorita Cassandra! oh, sí, Maia. Atopei os primeiros narcisos da primavera. Hai 4 e son preciosos. Sí, Grazas, Maia. Vexo que todos queredes ver os narcisos, pero antes quero que collades resina para facer própole. Sí, señorita Cassandra. Espera! Que? Quen é esa? Ai, é Maia. Vive na pradería. É a mellor amiga que teño. De acordo, estudantes. Hoxe imos aprender como se fai a própole. Na nosa colmea hai uns furados que temos que amañar. Vamos, bulide. Sí! Así que ti é a gran estrela. Pero seguro que non sabes facer própole. Pero... que? Claro que sabe facela. E tamén sabe interromper os demais. Desculpa, pero non estás emocionada polos narcisos? Ai, non necesitamos narcisos, senón resina. Pero ti só pensas en ti mesma. E ti pensas como a ela? Claro que non. Ela é a abella máis boa de todo o mundo. Grazas, Willy. Sabes que? Eu tamén vou axudar. Podemos coller xuntos a resina. Es gracioso. Quen es? É evidente que non nos coñecemos, abelliña. Son Flip, o mellor músico de toda esta pradería. Oh, grazas. Ah, vexo que tes resina. Dasme unha pouca para amañar o meu instrumento. Ah, grazas. Que? És de moi lonxe. Como te chamas? Hannah, está na clase da señorita Cassandra. Oh, daquela coñeces a Willy e Maia. Ai, pódeme dicir alguén por que lle cae tan ben esa Maia a todo o mundo? Pois é moi... Vaya que... É Maia. Grazas, Hannah. Boa sorte coa colleita. Adeus. Ópala! Ópala! Moi ben. Adeus. Ai. Mira, Willy. Estupendo. A
Axiña vas ter resina dabondo e despois podes ir a almorzar Narciso. Ai! Idesmo ir por interromper a miña cesta. Desculpe, nós non... Ei, está tolo ou que lle pasa? Vamos, Willy. Ai. Ai, os rapaces noxe. Por que se enfadou tanto? Nós non nos despertamos. Eu vin a Hannah antes. Se cadra foi ela. Non, Willy. Ainda estás un pouco mareado. Mira, aquí hai resina dabondo para encher a nosa cesta. Estupendo. Eu vou estar atento por se ven outro rosmón. Unha folla preciosa. Oh, non. Maia, foi Hannah quen empurrou a resina e fixo adrede. Vina eu. O que? Pero por qué? Vamos, Willy, temos que falar con ela. Oh, mira, as formigas tamén collen resina. Maia, creía que nos estabas axudando a coller resina. Pois, sí, señorita Cassandra, pero... Mirade o que atopei! Moita resina para a mellor própole! Son moito mellor que a Maia! Hannah, isto non é unha competición. Ten cuidado, Hannah! Oh, non! Seguro que tamén fixo iso adrede. Non, Willy, esta vez non foi adrede. Oh, non! A gardería. Rapaces, imos necesitar moita própole. Tedes que facer o que aprendestes. É rápido, é unha urxencia. Bulide, botade aquí a resina. Rápido, rápido. Hannah, sinto, Maia. Tiña celos de ti. Mais, hai que traer máis. Veña, Bulide. Señorita Cassandra, non hai resina suficiente. Fai falta máis resina, veña. É pouca, hai que traer máis. Veña. Ai, ten razón. Non temos resina dabondo para amañar isto. Maia, que desastre. Maia. Como puido ocorrer isto? Foi un accidente, Maxestade.
Temos que amañar ese furado inmediatamente. Está en perigo a gardería. Sei, no, Maxestade, pero non hai resina dabondo. Agarde, Maxestade! Soldados, alto! Dentro do marco do programa Axuda de Formigas, traémoslles 3 unidades de resina para urxencias. Vaya, grazas, Paul. Pero vai nos levar días transformar toda esa resina en própole. E temos que tapar o burato agora. É a parede da gardería. Non podemos usar resina pura, Maxestade. Pero non é eficaz contra os microbios, Maya. Pero polo menos podemos amañar o panal con ela. Sí! E sustituíla despois con própole e as larvas estarán a salvo. De acordo. Menos mal que a trouxeron. Veña con cuidado. Así con forza. Veña. Cuidado, cuidado. Así, moi ben. Veña, que case está. Un poquinho máis. ¡Sí, viva! ¡Viva! Moi ben, Maya, a colmea estáche moi agradecida. Salvache las larvas. Fixámolo todos xuntos. A clase, as formigas, o meu amigo Willy e tamén a miña nova amiga Hanna da colmea Malva Real. Isto recórdame un vello refrán das abellas. Se un novo amigo a mágoa non pode afastar, é hora de convidar ese amigo a xantar.